Imos xa co debate da quinta iniciativa, proposición non de lei número 191 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as adaptacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia verbo da condición das instalacións da central térmica de Endesa nas Pontes como ben de interese cultural. A esta iniciativa non se teñen presentado enmendas e para a defensa da mesma ten a palabra o voceiro de novo do Grupo do BNG, o señor Golpe Acuña. Gracias, señora presidenta. Vamos falar un pouquinho de historia industrial. A existencia da central térmica nas Pontes é un feito directamente relacionado coa presencia de lignito pardo nesta vila. Aínda que ese recurso xa se coñecía dende tempos inmemoriais, non foi dos anos 40 do pasado século cando se inicia a explotación do lignito por parte da Compañía Nacional Calvo Sotelo. Este proxecto consolidouse no ano 49 ca inauguración da primeira central térmica cunha potencia de 32 megavatios e ca posta en marcha da fábrica de fertilizantes en 1959. Xa logo máis tarde, no ano 72, estas instalacións integráronse na Empresa Nacional de Electricidade, Endesa, para afrontar unha nova etapa enfocada única e exclusivamente á produción de enerxía eléctrica. Nace aí, nese momento, e no ano 76, cando se conecta o primeiro grupo, o complexo mineiro eléctrico de extraordinarias dimensións. A central térmica máis grande do Estado español, con 1.400 megavatios de potencia. É unha mina a ceo aberto da que se extraen 12 millóns de toneladas de lignito anuais. O cese por esgotamento de lignito da mina levou a inundación controlada deste gran oco, dando lugar a un dos lagos artificiais máis grandes de Europa, con 547 hectómetros cúbicos de auga e 865 hectáreas de superficie. O 27 de decembro de 2019, Endesa presentou e formalizou ante o Miteco, ante o Ministerio de Transición Ecolóxica, a solicitude de peche da planta, alegando a súa falta de competitividade debido aos altos precios das emisións de CO2, aínda que a propia compañía, meses antes, xa publicara unha actualización do seu plano estratégico ao período 2022, no que pretendía cerrar toda a súa xeración con carbón. O proxecto para a peche de central térmica tivo que pasar un proceso de evaluación de impacto ambiental, primeiro nun intento por parte de Endesa de facelo a través dun procedimento simplificado, ao igual que se fixera no resto de centrais de todo o Estado español, pero o Miteco, na súa resolución de abril de 2021, obriga a empresa a facelo por un procedimento ordinario, a única central de todo o Estado que se pecha con un procedimento ordinario de avaliación ambiental. Isto xa nos dá unha idea de cal é a singularidade neste complexo fabril. A publicación de declaración de impacto ambiental para o desmantelamento está feita en marzo de 2022. Durante o proceso de avaliación ambiental do proxecto de desmantelamento son varias as voces que reclaman a conservación de parte das instalacións do complexo. De feito, o propio Concello das Pontes pediu a conservación do parque de carbóns, unha obra moi singular, un fito na enxeñería debido ás súas dimensións. 160 metros de ancho, 552 de longo, o que dá lugar a casi 10 hectáreas cubertas. Ou se queren vostedes utilizar a medida universal de superficie, pois algo máis de 13 campos de fútbol. Todo un espacio diáfano, sin piares centrais. A propia Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, subliñou en todo o procedimento ambiental simplificado, e tamén no ordinario, de xeito reiterado que, segundo os criterios de definición xenerados na Lei do Patrimonio Cultural de Galiza no Plan Estatal de Patrimonio Industrial, parte das estruturas do conxunto fabril poderían posuir as cualidades e os valores propios do patrimonio industrial, polo que sería preciso un estudo concluinte en tanto a caracterización do valor cultural dos inmobles, polo menos a chimenea e o conxunto que esta chimenea forma cas torres de refrigeración, a xustificación da súa eventual consideración como bens integrantes do patrimonio cultural de Galiza e, de ser o caso, a protección e as medidas correctoras para a súa salvagarda. A non realizar a empresa Endesa ningún análise nin estudo demandado, o informe da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural foi desfavorable acerca da demolición da chimenea, cuestión que non tivo consideración algunha por parte do Miteco, co argumento de que na data de resolución non constaba que estivera iniciado tramitación algunha a respecto deste particular. O Ministerio de Cultura, que non foi consultado no proceso ambiental de demolición, ten editado un traballo en outubro de 2002 a respecto do peche de todas as centrais térmicas de carbón no Estado español, no que, cito textualmente, dice que a destrucción masiva destas instalacións sen ter en conta posibles vías de conservación que garanten a transmisión dos valores patrimoniais ás xeracións futuras, tal como se establece na Lei
do 16.1985 do Patrimonio Histórico Español. Neste mesmo informe tamén se fan propostas de conservación administrativas e técnicas e recoméndase incluir nos plans de desmantelamento, nos concursos de transición xusta e nos proxectos Futuré a vertente cultural patrimonial de forma explícita para a posta en valor deste patrimonio como un importante activo a hora de fomentar a actividade económica e a empregabilidade da zona e mitigar o impacto social e o impacto emocional. A vista da Lei 5/2016 e coas recomendacións das cartas europeas, parece ser preciso que as instalacións que finalmente forman parte do patrimonio sexan quen de evidenciar e comunicar a paisaxe industrial das Pontes, formada polas instalacións mineiras industriais, dos conxuntos urbanos, dos espacios naturais vinculados e utilizados pola central e polos seus traballadores. A conservación de elementos patrimoniais debería atender á dimensión territorial e industrial, da enxeñaría e arquitectura, material e inmaterial, tamén dentro da mirada sociolóxica e antropolóxica, en relación coa memoria do traballo, as relacións e os conflitos laborais en todo o proceso industrial. Poñerás así en valor o papel que xogou esta instalación na industrialización do país, nun pasado recente, e no proceso de transformación da produción de enerxía en Galiza, xunto coa súa relación coa sociedade contemporánea galega. E todo elo nun entorno local ou veciño, no que as distintas tecnoloxías de xeración eléctrica e o seu desenvolvemento no tempo teñen a súa pegada e a súa presencia. Na actualidade, a Xunta de Galiza ten incoado un procedimento para a declaración de ben de interese cultural da Chimenea Central, edificación tamén moi singular, sendo o segundo edificio máis alto de toda Europa con 356,5 metros. Dende o noso grupo consideramos necesario ampliar esta protección para que contemple tamén a inclusión do parque de carbóns, unha caldeira, a sala de turbinas, 2 torres de refrigeración próximas entre elas e a sala de control. Isto é o que conforma o primeiro punto para o que solicitamos o seu apoio. Estas instalacións serían ideais para integrar o Museo Galego da Electricidade, museo que estaría localizado no Concello Galego con máis tradición en xeración eléctrica e coa mairande diversidade de fontes de xeración, que van dende varios parques eólicos, unha central hidroeléctrica, un ciclo combinado de gas e, próximamente, unha central hidroeléctrica reversible e unha planta de biomasa. Este feito singular abre moitas oportunidades para integrar todas estas instalacións presentes e futuras nun plan de xestión turística. A segunda demanda é solicitar a Endesa a elaboración dun estudo baixo coordinación da Xunta para a utilización a curto prazo do resto de instalacións e terreos, no que se contemplen distintos usos que posibiliten a xeración de emprego e recuperación socioeconómica das Pontes e do seu entorno. Solicitamos tamén a implicación, como non pode ser de outra maneira, de todas as administracións neste proxecto. E, finalmente, consideramos urxentemente convocar a Mesa para o impulso da actividade económica das Pontes. A conservación destes vestixios industriais, a conservación desta central, fortalecerán a memoria dos que fomos testemunhas da súa actividade e manterán vivo o recordo nas xeracións futuras. Tamén obrigarán a propietaria destas instalacións, a Endesa, a exercer a súa responsabilidade co Concello das Pontes e con toda Galiza. Todo o que non sea isto parecerase moito a un collo carbón e corre. Nada máis pola miña banda, moitas grazas. Moitas grazas, señor Golpe. Por parte do Grupo Socialista ten a palabra de novo a vocera, dona Patricia Iglesias. Boas tardes. Seguimos coa historia industrial de Galicia, non? As Pontes leva máis de 40 anos sendo un dos motores económicos máis importantes de Galicia, mantendo centos de postos de traballos directos e indirectos e actuando como un dos piares fundamentais do progreso socioeconómico da comarca. Unha situación que se mantén desde que principios dos anos 70 Endesa recollese os activos mineiros da antigua Calvo Sotelo e iniciase a construción dunha central térmica pontesa que converte o municipio no maior enclave produtor de enerxía eléctrica en España e o principal motor económico e laboral da comarca, xerando unha ocupación que chegou a superar os 3.000 traballadores e traballadoras. Cando hai uns anos Endesa fai pública a súa intención de acelerar o proceso de descarbonización e poñer fin á actividade da súa central, despois de realizar un investimento superior a 200 millóns de euros que podían garantir a continuidade da adaptación á normativa europea de emisións, a veciñanza botouse á rúa en numerosas ocasións. O carácter industrial do municipio das súas xentes levou a miles de veciños a celebrar multitudinarios actos de protesta encabezados por todos os grupos políticos que formaban a Corporación Pontesa, as centrais sindicais presentes no municipio e as asociacións empresariais e sociais. As Pontes exixía das administracións e de Endesa tamén que apostaran pola reindustrialización da zona,
cumplindo cos compromisos adquiridos por as partes en canto a captación de novos proxectos industriais que absorbesen ese emprego que destruía o peche da térmica. O Goberno Central de España, as centrais sindicais de Comisións Obreras e UGT e as eléctricas presentes en cada un dos territorios afectados asinaron un acordo polo que se determinou a prioridade para a recolocación dos traballadores vinculados ás centrais nos traballos de desmantelamento das mesmas e nos proxectos que se instalaban na zona a través de plans de reindustrializacións postos en marcha precisamente vinculadas á desmantelización da central. O conxunto de representantes políticos e sindicais das Pontes solicitaron en numerosas ocasións, tamén o Miteco, a Xunta de Galicia e a propia Endesa, que garantizara o mantemento dos postos de traballo auxiliares durante ese desmantelamento como forma que garantira a súa ocupación hasta a posta en marcha de novos proxectos industriais alternativos á central. Estas reivindicacións foron plasmadas en prensas en numerosas ocasións recollendo declaracións do representante do Sindicato Nacionalista da CIGA, representantes locais do Bloque Nacionalista Galego e tamén da propia Ana Pontón, que se desprazou á última manifestación que a CIGA convocou no Concello das Pontes solicitando que o Ministerio e a propia Xunta puxeran en marcha de inmediato nas Pontes procedementos de concurso iniciados noutros territorios para precisamente actuar como revulsivo na captación de novos proxectos industriais na comarca das Pontes. Estos feitos consideramos os socialistas e as socialistas galegos que son contraditorios coa iniciativa que presenta o BNG, xa que primeiro o BNG participa activamente na necesaria reindustrialización das Pontes e agora desmárcase dos seus veciños solicitando esa ampliación da declaración BIC e a musealización dunhas instalacións asentadas nun terreo que supoñen a maior oportunidade para o desenvolvemento do solo industrial nas Pontes, sen que non se caiba sen que non cabería a posibilidade de asentamento de ningún proxecto que non alcance os condicionantes para ser declarado proxecto estratégico. Nas Pontes denunciouse desde o Concello dende hai anos a inminente necesidade de solo industrial nun territorio que consta hoxe de máis de 1.300.000 metros cuadrados de solo industrial entre os seus dous polígonos e os diversos asentamentos presentes, pero onde non existe agora máis dun par de pequenas parcelas dispoñibles. Os terreos da central, sin dúbida, constitúen a oportunidade máis consolidada para a recuperación dese solo industrial necesario para a comarca e que poida dispoñer de novas industrias nunha parcela cunha superficie bruta de case 500.000 de metros cuadrados. Nos estudos, además, levados a cabo polo Concello nos últimos anos, o obxectivo localizar novas áreas de desenvolvemento de solo industrial, pero lanzan cifras preliminares que invalidan moitas das opcións. Ademais, na parte económica, este desmantelamento de infraestructuras propostas supoñen máis dun 1.000.000 de euros anuais, 400.000 na chimenea, 400.000 no parco de carbós, 250.000 euros na seguridade e as dúas torres de refrigeración que podrían superar máis de 100.000 euros. E aínda que é certo que a declaración de BIC obriga ao propietario o mantemento e a salvaguarda, neste caso da central, a parte restantes deberían asumir ese coste as administracións e suporía cifras millonarias que no caso dos elementos como a chimenea, con 356 metros de altura, ni siquiera garantiría a accesibilidade todo polo seu volumen e estructura. Por tanto, non vamos a votar a favor da iniciativa do BNG porque privaría as Pontes de solo industrial para a súa reindustrialización necesaria. 2, suprimiría a posibilidade de que Endesa poida retomar o Plan Future que se enfoque precisamente na procura de novos proxectos industriais para o seu asentamento nos terreos da central térmica. 3, deixaría sen traballo a máis de 60 traballadores que hoxe están xa a traballar no predesmantelamento da central térmica e eliminaría a posibilidade de manter unha ocupación laboral durante 4 anos que prevén que poidan estenderse estes traballos. E 4, limitaría as oportunidades laborais para moitas empresas locais que aspirarían a traballos auxiliares precisamente nese desmantelamento. Ademais, eliminaría unha das oportunidades de xeración de solo industrial no municipio que, como dicía, son de 500.000 metros cadrados que supondría esa ampliación solicitada por parte do BNG da declaración BIC. Ese supoñería un mantemento millonario. Por motivos expostos, votaremos en contra da iniciativa presentada por parte do BNG. Nada máis, grazas.
Moitas grazas, señora Iglesias. Señor Ojea, discúlpeme que non lle dei turno de palabra. Non fago uso nese tema. Moitas grazas. Por parte do Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra a vocera dona Dolores Sermelo, por un tempo de 8 minutos. Ben, boas tardes a todos. Presidenta, temos ante nós unha proposición por parte do BNG que nos sorprende en canto aos tempos e tamén en canto aos contidos. A resolución pola que se incoa o procedemento para declarar Vic a Cheminea das Pontes é do 20 de xuño do 2022. A Lei de Patrimonio fixa un plazo de 2 anos para resolver, polo que a Xunta de Galicia está en plazo para facelo. Esta resolución, como a todas as resolucións deste tipo, establece un período de información público dun mes dende o día seguinte a súa publicación no DOGA para que os interesados examinen o expediente e aleguen todo o que consideren. Dende este grupo parlamentario non temos coñecemento de ningunha alegación presentada polo BNG dentro do plazo legal que existía para facelo. Nos preguntamos e trasladamos a pregunta, se poden nola respostan, a que ven solicitar fora de plazo a ampliación das zonas protegidas polo BIC a través dunha PNL? Esa é a pregunta que, se é posible, nos gustaría que nos contestasen. Nos pensamos que o BNG o que persigue unha oportunidade política camuflada por un falso interese cultural. En marzo do 2022, o Ministerio para a Transición Ecolóxica do Goberno de España emitiu resolución de declaración de impacto ambiental do proxecto de desmantelamento da central termoeléctrica das Pontes. Este proxecto non recolle ningunha medida de conservación polo seu carácter cultural de ningunha das construcións do conxunto. Ningunha. O BNG, pese a ser apoio do Goberno Central, que tramitou este proxecto, tampouco tiña o menor interés en manter ningún elemento, e moito menos declarar Vic nada deste conxunto. É a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural a que emite informe nese procedemento, no que fala da existencia de elementos que poderían integrar no patrimonio cultural de Galicia, estimando desfavorable a eliminación da cheminea. A central termoeléctrica das Pontes de García Rodríguez constitúe un elemento esencial, relevante e representativo do patrimonio industrial de Galicia. Neso estamos todos de acordo. Forma parte da idiosincrasia das persoas das Pontes. A cheminea de formigón é o elemento máis destacado deste conxunto. A declaración da cheminea como Vic, cunha zona de protección, está a tramitarse por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e, como acontece nestes casos, hai que deixar seguir o curso do expediente sen ningún tipo de inserencias. No mesmo, se solicitarán informes e se resolverán conforme a dereito. Por outra banda, en canto a solicitude da inclusión de máis zoas para declarar como Vic o Parque de Carbóns, poño como exemplo, considérase que podería afectar ao desenvolvemento industrial das Pontes de García Rodríguez. Ampliar o Vic podería amenazar o plan de desenvolvemento desta zona, como xa adiantou tamén a compañeira do Partido Socialista. Un plan que conta co beneplácito do Ministerio de Transición Ecolóxica e do Concello. Entendemos que vostedes forman parte activa de ambos, polo que o que piden aquí nesta proposta entra en contradicción co que vostedes mesmos firman en Madrid e no propio Concello das Pontes. O día 11 de marzo do 2024, a Comisión de Transición Ecolóxica e Reto Demográfica do Congreso dos Diputados aprobou o luns unha PNL presentada polo BNG en relación á capacidade de evacuación do nudo das Pontes, exixindo ao Goberno Central un concurso de transición para os 700 megavatios liberados nos grupos 1 e 2 da central e o mantenimento dos 700 restantes hasta que se concreten e estén en marcha os diferentes proxectos industriais anunciados para a vila. Piden tamén a convocatoria urxente dunha mesa das Pontes. Da mesa, sí. O BNG califica de discriminatorio o trato recibido por Galicia dende o Goberno de España nesa mesma sesión. Esta PNL que se presenta en Madrid a 11 de marzo de 2024 realmente entra en contradicción co que traen hoxe aquí, xa que ampliar o Vic suporía unha nova paralización de alo menos 2 anos, ademais de inutilizar parte dos futuros investimentos. O mesmo BNG que, gobernando nas Pontes, o PSOE calificou
A transición xusta non existe, unha consigna máis do Ministerio de Transición Ecolóxica que está sendo un desastre para a economía galega. O mesmo BNG que di, para instalar calquera industria precisamos chan industrial. En 14 anos do goberno municipal con maiorías absolutas do PSOE non fixo ningún metro cuadrado, non foi capaz de xestionar ningún metro cuadrado con insentes cantidades de cartos que manexaban dende o propio Concello. Entón, este mesmo BNG trae hoxe aquí esta iniciativa na que o punto 1 entra en contradicción cos restantes puntos. Vostedes, con data 22 de marzo, tiñan tamén un lío tremendo no Concello das Pontes, que realmente o que deu foi o traste con 3 dos seus concelleiros, precisamente por entrar en contradicción a parte cultural coa parte industrial. Nós mantemos a proposta existente do BIC tal e como se está a tramitar. Somos coherentes co que vimos defendendo nesta zona, que é unha aposta por consolidar a industria e os postos de traballo asociados a esta industria, con todas as consecuencias, tanto laborais como sociais e culturais que iso representa. En canto ao segundo punto de acordo, entendemos que a empresa xa ten un plan, o Futuré, que está presentado a todas as partes involucradas. Dito plan está xa coordinado por parte da Xunta. Acompáñase a clausura central das Pontes, fixada polo Goberno, cun plan de desenvolvemento social e económico da rexión que ten 7 eixes. O primeiro, o desmantelamento da central, que evidentemente dá traballo durante 4 anos ás persoas da ZOA. O segundo, un plans de formación, priorizando tamén traballadores da ZOA. Terceiro, tramitación de novos proxectos renovables, conversión a enerxía limpa. 4, novos desenrolos industriais nos terreos vinculados á central. 5, novo papel logístico para a terminal do porto exterior de Ferrol. 6, instalacións de xeneración de hidróxeno verde. E 7, crear un centro logístico estratégico de mantenemento eólico. Volvo a reiterar, están vostedes presentes en todas as administracións que coñecen este plan e o consideraron apropiado. Polo tanto, entendemos que ou ben teñen memoria frágil ou ben pretenden que sexa a Xunta que provoque incidencias nun plan avaliado por todos. No que atinxe o terceiro punto, existe unha colaboración por parte de todas as administracións, xa existe. Pero se o que vostedes buscan é unha cifra económica para este fin, terán que decir as partidas que temos que minorar do presuposto dos orzamentos da Xunta e argumenten o motivo polo cal debemos sacar unhas partidas para meter nesta. E tamén, por favor, pidan partida económica, aínda que non a identifiquen, e non sabemos se xa o falaron cos seus socios en Madrid ou o resto dos gobernos, entre eles o das Pontes, que teñen que negociar. O último punto no que piden convocar a mesa para o impulso da actividade económica das Pontes, creemos que é algo que se está a facer. De feito, a mesa se convocou en outubro, en novembro, é algo que se está levando a cabo. A nosa conclusión de todo isto é que o que pide o BNG do 2021, que era o que decía benvidas ás industrias, o futuro económico dunha vila, neste caso industrial, non se fai dun día para outro, precisa planificación e traballo permanente, que non existiu durante estes 14 anos do PSOE, ser o que decía o BNG do 2021, agora, no 2024, sacan a troika cultural e interveñen a economía, os proxectos industriais e o emprego desta zona. O noso posicionamento é o que sempre tivemos, apostar pola industria e o voto en contra. Moitas grazas, señora Armelo. Xa para o peche da iniciativa ten de novo a palabra o señor Golpa Cuña. Grazas, señora presidenta. Vou empezar polo final, vou empezar por respostarlle á señora Armelo. Repasa as súas notas, que non sei que concelleiros foron ao traste, porque eu vexo a mesma xente nas Pontes, pero deben ter algún conflito aí cos datos. Bueno, dicen vostede que xa hai un plan industrial, hai un Futuré. Eu convido a que visite a Vila das Pontes e que mire que se está a facer nese Futuré. E voulle dar un dato. Nese Futuré é un proxecto de planta de neumáticos que xa non existe. Ese é o ermo industrial, ese é o páramo industrial en que se está convertindo a Vila das Pontes. Dice que se queremos facer aquí un BIC, que partida orzamentaria? O vamos a deixar iso a quen goberna. O día que gobernemos nós, xa nos poñeremos a partida orzamentaria, pero de momento, ustedes gobernan aquí e os outros en Madrid, así que terán que entenderse.
E despois, a respecto desa teima que teñen co plan industrial, co chan industrial, a mí gustaría dar un dato. Eu levo 17 anos traballando nese concello. Teño a miña sede ali, no Concello das Pontes. Si algo ten as Pontes é chan. Moito chan. E de ter a Xunta a intención de que esta superficie, unha vez demolida a central, acabe sendo chan industrial, por que non se incluiu na modificación puntual número 2 do Plan Sectorial de Ordenación das Áreas Empresarias da Galiza? Por que non se fixo? Esa competencia autonómica, esa non é competencia ni sequera do Concello. En fin, teimen en deixar a chimenea, estupendo. Vai nos quedar un reloj solar xigante, que vai ser un atractivo turístico para todo o mundo. 356 metros de reloj solar. En fin. E con respecto ao que decía a portavoz do Partido Socialista, que tamén teiman en aproveitar eses terreos como chan industrial, vamos puntualizar dúas cousas. Ese chan é propiedade de Endesa. Co cal, aí xa temos o primeiro problema. É un chan que está pegado ao núcleo urbano, un chan que está pegado ao río Eume. Cas afeccións da Policía do Río, que ten todas as zonas así. É unha pregunta que lle quería facer a vostede, unha pregunta retórica, evidentemente. Que fixeron vostedes en 14 anos de goberno municipal? Canto chan industrial crearon? O último proxecto de suelo industrial que se fixo nas Pontes foi o Parque Industrial de Penapurreira con o goberno do BNG. Tempo tiveron e cartos, como decía a señora do Partido Popular, para poder facelo. Non se fixo. E voulle dar outro dato máis. Un proxecto que sí parece consolidado, os proxectos estratégicos que hai para a zona, que é a factoría de biofibras de Ence, non vai neste chan, porque este chan, con toda esa afección, vámonos a 2030 e muchos. E o que necesita a comarca, o que necesita o Concello, son proxectos agora, non dentro de 14 anos. Vostede dice que o mantemento destas instalacións como vai interés cultural vai provocar un gasto millonario, bueno, máis gasta no Xacobeo. Sería un Xacobeo máis, Xacobeo das Pontes. Turismo industrial. En fin, entendo que non lles guste as señorías, pero se mudamos a postura, como decía a señora do Partido Popular, é porque estamos convencidos de que a memoria é importante. Un pasado industrial como o das Pontes, un pasado ligado á extracción e utilización do carbón como vector enerxético, non pode esmorecer debaixo dunha demoledora. A empresa ten unha responsabilidade clara con ese concello, a comarca e con todo o país. É iso que queremos poñer en valor. Que lle podamos explicar aos nosos fillos e aos nosos netos que pasou aí, e facelo con algo tangible, e non con un reloxo solar de 356 metros de altura. Nada máis e moitas gracias.